5 años de servicio no merecen respeto. Sergas, ten piedad. Sergas, ten piedad. O cadro de persoal do Servizo de Mantemento do Hospital Meixoeiro de Vigo, en folga indefinida desde o luns ante a incerteza do seu futuro laboral, desenvolveu hoxe unha nova xornada de protestas. A primeira hora realizaron unha sentada ás portas da dirección, no interior das propias instalacións do hospital. A continuación escenificaron a morte do servizo e do seu persoal tras 25 anos traballando no Centro Médico Vigués, mobilización que incluíu unha comitiva fúnebre. Os traballadores denuncian, ademais, que o Sergas está a botar man de persoal propio para levar a cabo tarefas de mantemento e minimizar deste xeito o impacto do paro laboral. As mobilizacións terán continuidade este venres diante da Delegación Provincial do Sergas, na Rúa García Barbón, a partir das 12 horas.